Ese 29 de outubro a previsión era de fortes chuvias, pero a intensidade foi maior da agardada e foi intensa en distintos puntos. No sur de Valencia, despois na cabeceira do río Magro e por último no Barranco do Poio. Nalgunha zona chegaron a caer máis de 600 litros por metro cadrado. Subiron os caudais e chegaron as inundacións. A moitos cidadáns colleunos de volta do traballo. Ahora mismo estoy metida en esta planta, que es lo que me está ayudando a cogerme, pero mirad, no hay nada. A outros sorprendeunos nos garaxes. A auga levou por diante todo o que atopou. Estradas, vías de tren. Moi pronto se empezou a falar de desaparecidos. Yo lo estoy buscando desde anoche. Estoy buscando a mi hijo desde ayer y estoy tratando de llamarlo y no hay comunicación con él. Ao mesmo tempo sucedíanse os rescates de persoas atrapadas nos seus fogares, pero foi xa nas primeiras horas cando se produciron a maioría dos falecidos. Isto é o primeiro que atopamos ao chegar a Paiporta, centos de vehículos apilados. Paiporta, unha localidade a 5 km ao sur de Valencia, deixounos unha das imaxes icónicas da traxedia. Foi o punto cero por culpa do desbordamento do Barranco de Poio. Houbo 56 mortos. Retirar vehículos dos garaxes é unha actividade que vemos se repite nestes últimos días, unha acción moi necesaria, tamén difícil, complicada e en parte tamén perigosa. Os garaxes como este de la Torre onde morreron 7 persoas convertéronse nunha trampa mortal. Paiporta foi o epicentro, pero adina tivo outros escenarios igual de devastados polo paso da auga. Aquí a forza da auga foi devastadora, levou por diante moreas de vivendas e outras quedaron moi afectadas. Pero isto ha sido, no sé, indescriptible. En Catarroxa houbo 25 falecidos, 15 en Alfafar, 13 no Concello de Valencia, 12 en Masanasa ou 11 en Sedaví. Así, ata chegar aos 229 mortos. A semana pasada en Manises atoparon o corpo dunha persoa desaparecida en Pedralba. Apenas unhas horas despois da traxedia, tan pronto como todo se puido por en marcha, xurdiu a cara máis amable, a da solidaridade. Primeiro foi o pobo valenciano. Esta ponte que conecta o barrio da Torre de Valencia propiciou outra imaxe icónica. Miles de persoas cargados con palas, cubos ou alimentos cruzaron a pasarela para botar unha man. Toda España se volcou con Valencia e non faltou a solidaridade galega. Tanto é así que os veciños desa localidade decidiron chamarlle, polo menos de forma oficiosa, a vía que atravesa esa localidade valenciana, a Avenida dos Galegos. Ata que queden sen luz, en superficie, baixo a auga e polas beiras do río. Así se contaba nesta casa neses primeiros días de novembro a actividade que estaban a desenvolver mergulladores adscritos á Policía Autonómica. Aquelas zonas que poida haber máis residuos ou que exista a posibilidade de que poida haber algún corpo enganchado, pois estamos mandando os buceadores ao fondo. Policías municipais de Vigo contribuían a facer de Paiporta unha zona máis segura para evitar roubos nos coches afectados pola Dina. Bombeiros de Curtis, Moraña, Ferrol ou Vila García traballaban sobre o terreo. Ter unha idea do que ali te vas a topar, pero teño que decir que o que nos atopamos foi peor. Como lle quedou as vivendas a xente, non sabían se había xente dentro dos garajes nos que estábamos achicando, todo unha sensación bastante confusa. Foron días duros para todos, dramáticos pros que o viviron en primeira persoa, e que deixaron tamén emotivos reencontros como deste garda civil coas dúas persoas que salvou de morrer afogadas. Gracias. Unha imaxe que reconforta despois de moitas difíciles de esquecer, as dun día, o 29 de outubro de 2024, marcado por unha Dina que arrasou rúas, casas e 229 vidas.